Saúdos a quen corresponda, que ben sei que sabedes quen sodes vosotros mesmos. Que xa está ben, que xa son moitos anos que coa excusa de que as cousas van mal sempre lle estéis atacando e gritando os mesmos. Por exemplo, a xente da cultura. E ollo, non só a xente que quere facer cultura, senón os que tamén queren ter acceso á cultura. E ao final podemos acabar por pensar, oye, acabar por pensar, que o que pretendedes é que non cultivemos un pensamento crítico, un xeito de pensar. E se chegamos a esa conclusión, tamén podería ser que animados chegáramos á conclusión de que o mellor o que pretendedes é que non nos demos conta nin seamos capaces de pensar no que estades facendo. A cultura, a educación, a sanidade, en xeral a toda a sociedade. Isto o mellor é demasiado enrevesado, entón queda aí unha parte. O que me gustaría centrarme no mensaxe de, oye, ainda que xa levades moito tempo, todavía estades a tempo de pararvos a pensar e cuidar un pouco a xente da cultura. Porque ao final a cultura e a educación non só nos sirve a nosotros, tamén vos sirve a vosotros, porque isto dá cartos, e os cartos ben vos gustan. Pois entonces xa sabedes, pensad un pouquinho máis alá, e cuidad esta xente que fai moito país. Alá, a pensar.